Dupla xornada para os equipos da Terceira Real Federación e da Preferente. Boiro, Noia e Cidade de Ribeira afrontan encontros importantes neste tramo da temporada, non exentos de polémica, como no caso dos ribeirenses. A Borrasca Arminia obrigou a adiar os encontros da 19ª xornada da Terceira Federación e Preferente e tras case 3 meses por fin se xogarán, polo que esta semana vivirase unha dobre xornada clave para os intereses dos equipos da comarca. O Noia deberá madrugar, xa que mañá ás 12 mídese o Atlético Arteixo no municipal Ponte dos Brozos. Agora mesmo os noieses son sétimos e se queren loitar por dar a sorpresa e coarse na promoción non poden perder puntos. O primeiro paso é vencer mañá o Arteixo, rival duro que precisa sumar para sair do descenso. O Noia agarda volver a saborear a vitoria logo de caer na pasada xornada co Viveiro. E o domingo xogará novamente a domicilio xa que visita os Carrís para medirse o Barbadás, 15º clasificado. Encontro que comezará ás 6 da tarde. Dobre xornada importante para o Noia, que está a firmar unha gran campaña na Terceira Federación. Tamén será unha dobre cita destacada para o Boiro, que pelexa por esquivar o descenso. O conxunto dirixido por Tizón é 13º, pero está a un só punto da zona perigosa, polo que non pode deixar puntos atrás. Mañá contará coa roupo da súa afección para medirse o Silva, 8º clasificado. Barraña abrirá as súas portas para coller este importante duelo que está previsto para as 6 da tarde. E o domingo volverá a ser o anfitrión do seu choque ante o Villalonga. Trátase dun duelo vital para os boirenses, xa que se miden a un rival directo pola permanencia matemática na categoría. Barraña encherase o domingo para apoiar o Boiro neste encontro tan relevante ante o Villalonga que comezará ás 6 da tarde. E o único representante da comarca na Preferente afronta unha difícil e polémica saída. O Cidade de Ribeira xoga mañá ante o Lalín ás 12 da mañá no Manuel Ángel Cortizo, horario que os ribeirenses pediron mudar, xa que moitos xogadores traballan mañá pola mañá. O Lalín non atendeu a súa petición, polo que os branquiazuis amosaron o seu rexeitamento a través das redes sociais, onde precisan que non poderán contar con todos os seus xogadores para afrontar este trascendental duelo, xa que se xogan a chegarse á promoción de ascenso. O Cidade de Ribeira é sétimo e está a 4 puntos do propio Lalín, quinto, equipo que pecha a fase de promoción. Cando os ribeirenses non terán problemas laborais e de xogadores será o domingo, recibirán na feiteira órdenes, un 10º clasificado, co obxectivo da vitoria fixado. O domingo a partir das 6 da tarde, o Cidade de Ribeira buscará 3 importantes puntos ante órdenes.